E o noso rexeitamento o reglamento desta Cámara, donde o control parlamentario é cando a oposición lle pregunta ao presidente, non cando o presidente lle pregunta á oposición, que me parece absolutamente lamentable. Señor Vázquez, por eso manifestar, no, señora presidenta, por eso manifestarlle que é increíble e o noso apoio incondicional ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que ve absolutamente vulneradas por a súa presidencia un dereito lexítimo de resposta. Señor presidente, señoras e señores diputados, mire, onte aprobábamos aquí os orzamentos de Galicia, na que os orzamentos sanitarios, o sistema público galego, levaba unha reducción de 168 millóns de euros. Reducíanse 90 millóns de euros en atención primaria e reducíanse 60 millóns de euros en atención especializada. Ese é o escenario no que vamos a afrontar o ano 2011 con unha serie de datos que me permite, señor presidente, que lle vaya detallando. En cirurxía temos máis de 50.000 persoas agardando a ser operadas, 35.000 en lista oficial estrutural e máis de 14.000 en lista non estrutural. Hai un evidente empeoramento en 6 centros, pero o empeoramento é alarmante no Chus e na área sanitaria de Vigo en Povisa. Hai un empeoramento en 6 especialidades, sobre todo en neurocirurxía, cirurxía maxilofacial e ginecolóxica. Temos máis de 263.000 galegos e galegas agardando unha primeira cita especializada, 227.000 na lista oficial e o resto en non estrutural. Empeorou a situación en 8 centros, pero especialmente, de novo, no Chus. Hai 120.000 galegas e galegos agardando unha primeira proba diagnóstica. E a todo isto, vostede sigue, despois da pregunta que lle fixen o día 9 do 11 de 2010, sin dar e contestar aos datos que se presentaron á Consellería de Sanidade sobre os datos do Hospital de Burela. A parte de alarmarse e de poñerse todo enfadado e botarlle a culpa aos médicos, levan ustedes un mes, levan vostedes un mes agochando no caixón, señora conselleira, señor presidente, levan agochando os datos do Hospital de Burela, que, por certo, se eran tan escandalosos, non sei por que siguen sin dalos. Anuncian vostedes tamén que van a poñerlle unha taxa e a cobrar por os traslados das ambulancias. En definitiva, vostede, que é o responsable de toda esta política sanitaria, parécelle normal a prolongación en listas de espera, o incremento en listas de espera quirúrxicas, non quirúrxicas e, sobre todo, o recorte económico co que fai prever que se este é o dato que temos en este... Señor presidente, vostede sigue se reindo de todas as galegas e todos os galegos. Porque vostede, que está tan acostumbrado a mentir en este Parlamento, sigue mentindo con unha frialdade que é espectacular, non? Mire, lle vou a dar os datos de un organismo pouco sospeitoso de manipulacións, do Consello Económico e Social. E vai a ver o que dice do ano 2009. Dice que existe un incremento preocupante do número de pacientes en listas de espera estrutural quirúrxica, que aumentou a media de demora de 70 a 80 días, que quedaron sin operar, con relación ao ano anterior, 6.800 intervencións quirúrxicas. Por que sigue mentindo? Vostede e a conselleira. E que creen que retrocendo as cifras van a engañar a este país. Pero lle vou a dar máis datos. O tempo de media de espera no Chus para unha primeira consulta é de 96 días, 13 máis que o ano pasado. O tempo medio para unha primeira consulta de dermatoloxía no Chus, 54 días. Pois mire, nin 96, nin 54. O día 9 vaise pedir unha consulta para dermatoloxía e son 140 días. Aquí o ten, que lle entregaremos despois. En oftalmoloxía o tempo medio son 72 días. Pois nin 96, nin 72. Lle vou dar o dato para que o teña. 144 días pedido o día 9. Vostedes están engañando a xente. E eu lle presento datos con certificación que ten encima desta mesa. E lle presento un dato que é difícil de rebatir, señor presidente, que é o informe do Consello Económico e Social
do ano do 2009 que está en curso. Pero que aparte dice outra cousa, xa que fala de medicamentos, que incrementaron o gasto farmacéutico ustedes no ano 2009, prácticamente sendo a cuarta comunidade por abaixo en recorte de gasto farmacéutico. Que hai que esperar 2 anos e 6 meses para acadar unha cita de xinecoloxía no hospital en Vigo. Pero, sobre todo, que vostede mesmo reconoce que o Hospital do Chus é un desastre, cando dice públicamente. Vaya para rematando, por favor. rematar, lle fago unha pregunta a vostede que te han dado a facer preguntas. Que lle pasa a conselleira unha notiña desas? Non hai diñeiro para ambulancias, non hai diñeiro para atención primaria, non hai para especializada. Dígalle a esta Cámara unha cousa. Canto leva gastado usted en propaganda da sanidade pública nos últimos 2 meses? Moi fácil, diga. Canto leva gastado en publicidade cando non ten recursos para os outros medios? Mire, señor presidente, está claro que vostede minte sistemáticamente nesta Cámara. Moitas gracias, señor Vázquez. Está claro que eu teño á súa disposición o informe do CES, que é unha obviedade, e teño á disposición as citas do CHUS que demostran que están vostedes mentindo. Señor presidente, señora conselleira, aquí vale retorcer as cifras onde queiran. Pero a sanidade pública xa non ten a palabra, señor Vázquez. Xa non ten a palabra, señor Vázquez.